especial, dispostas a usar en un machín para inventar. Capaces son de idear, indagar, demostrar. Da lúa ao gravitar é porque caen mazás do pomar. Para medir o tempo que ora tarda en pasar, é predicir no inverno neve e sol en verán. Un esplendor sen igual, tan radiante e real, que ofrece benestar e ansias de soñar. Eles armaron pancas para o mundo elevar e colocaron astros alrededor para xogar. Xiran que xiran as rodas da locomoción e tamén as do tren que avanzan cara adiante. Vai ben, así van para inventar, non paran nunca de discorrer, por saber máis sobre esta terra que hai que soster. Para inventar, para descubrir. Vide ver, rapaces, hai lúa chea. Eu xa sei como é a lúa chea. Un queixo grande. A lúa, a humanidade soñou toda a vida con poder ir á lúa. Ai, que aventura. Xa na antigüidade. Xa estamos os gregos outra vez. Pois e soñaban con que un furacán podía levar un barco ata a lúa. Alá polo ano 1000, Taicos, rei de Persia, tivo outra idea. Ide buscar as águias. Moi ben, as pernas de año. E agora deixádelles ver o año. Oh! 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 máis arriba aínda! No 1609, Galileo observa a lúa co telescopio. Mares, cráteres, montañas. É algo incrible. No 1700, o inglés David Russell tivo unha idea. Oh! 3, 2, 1... Soltade! Non, non! Máis alto! Oh! Incluso a Xulio Verne, o grande escritor de ciencia ficción, lle deu por ese mito. A viaxe que imaxinou Xulio Verne non era posible. E vós sabedes por qué? Porque o canón non era potente abondo. Non podían apuntar ben. A lúa está moi lonxe. Sí, pero hai outra razón. Un canonazo é forte demais. O obús vai demasiado rápido e os de dentro quedarían desfeitos. Sí, exactamente. No estado actual do noso coñecemento non hai máis ca unha maneira de enviar persoas ao espazo nun foguete. O primeiro en demostralo foi o ruso Konstantin Tsiolkovsky. A lúa está a 380.000 kilómetros da Terra. Dá a volta en 27 días. Vostede, que dixen? Que a lúa está lonxe. Sí, moi lonxe. Nós non podemos ir. Así que... A ver, quen me escoitou? Constantín. A lúa está a 380.000 kilómetros. Algún día o home poderá ir a ela. No da distancia ten razón, Constantín. Pero como imos ir á lúa? Nun foguete, señor. Xulio Verne xa o intentou. O oxíxeno e o hidróxeno forman unha mestura explosiva. O gas da combustión proxectado cara atrás pola tobeira
propulsará o foguete cara adiante. Tsiolkovsky descubrira o todo, calculara o todo, pero, como pasa sempre, ninguén o quixo escoitar. Uns anos máis tarde, un americano, Robert Goddard... A ver logo. Aínda non é así, pero xa o conseguirei. Oh. Ai, ai, ai! Ah! Combustible, oxígeno líquido, gasolina, agora debía ir. Veña, vamos alá. Todo preparado, é un gran día. Imos facer a primeira proba dun foguete con combustible líquido. Ten cuidado, Robert, a ver se vai estoupar. Non, oh. Tres, dous, un... Os foguetes de Goddard co seu combustible líquido supoñen todo un acontecemento na historia da astronáutica. Sen embargo, Goddard seguirá sendo un descoñecido. Entrementres en Europa... Estamos preparados para a proba. Profesor Von Braun, pode fabricar un foguete que chegue a Inglaterra. Con tempo é posible, sí. Pois logo faga o canto antes. Fogo! Señor Von Braun, daquela ese foguete pode chegar a Inglaterra. Ten un alcance de máis de 300 kilómetros, un xiroscopio e un sistema de dirección. Sí, veña logo, adiante. Ignición! Sí. Ah, bravo, o foguete caeu a máis de 300 kilómetros. É impresionante, foi. Va que sí. Jai. Preparado, meu general. Ignición. Dirección Londres. ¡Socorro! ¡Corre! ¡Corre! ¡Hai que fuxir! ¡Corre! A pesar desa arma terrible, os nazis van perder a guerra. E nese momento vai empezar a carreira cara á Lúa, a carreira espacial. Iso sí, todo o mundo vai necesitar os técnicos alemáns. Perdemos. Cando o noso foguete cun alcance de 4.000 kilómetros case estaba listo. En fin, os rusos chegan por aí. Os americanos por aí. Para onde queredes ir vós? Para Siberia ou para Texas? Para Siberia. Ah, ti prefires para Siberia. Non, xefe, enganeime. Para Texas, eu quero ir para Texas. E vai comezar a competición entre os dous países máis poderosos do mundo, os Estados Unidos e a Unión Soviética. A miña esquerda, Nikita Khrushchev, campeón da Unión Soviética. A miña dereita, o presidente dos Estados Unidos, Dwight Eisenhower. Ao servizo, Nikita Khrushchev. ¡Oh! Os rusos puxeron un satélite en órbita ao redor da Terra. 1-0. Os rusos poñen en órbita o Sputnik 2 cunha cadela a bordo. 2-0 para a Unión Soviética. Estamos preparados, señor presidente. O Explorer, o primeiro satélite americano, xa se puxo en órbita. 2-1. Camarada, todo preparado. As primeiras fotografías da cara oculta da Lúa. Mire para aquí.
4-1 para a Unión Soviética, ao servizo Khrushchev. A miña dereita, o novo campión dos Estados Unidos, John Kennedy. 7-2 a favor dos rusos. Outros 2 puntos para a Unión Soviética. Gagarin e Titov os primeiros homes en órbita no espazo. 2 voos americanos son postos en órbita. 2 puntiños. 9-4 para os rusos. Non hai máis. Oh, 3 astronautas americanos en órbita e a Mariner de camiño a Venus. adeus, adeus. A primeira muller no espazo foi unha rusa, Valentina Tereskova. O americano Gordon Cooper deulle a volta á Terra 22 veces. O novo campión americano, Lyndon Johnson. Que é o que queres, camarada Leónid? Tócame xugar a min. Vou ocupar o teu posto. Pero como? Veña fora. O campión da Unión Soviética, o camarada Leonid Brezhnev. Ajá. Pareceume que estas fotografías da Lúa lle habían gustar. Acabámolas de facer co noso satélite en órbita lunar. O soviético Leonov foi o primeiro en camiñar polo espazo durante 10 minutos e despois o americano White durante 21 minutos. A primeira volta vai para a Unión Soviética con 21 puntos contra 14. Ben! Perdón, permíteme. Moitas grazas. Franceses e francesas, o noso país agora tamén está no partido. Sí, o noso foguete, o Diamante, acaba de poñer o noso primeiro satélite en órbita. Vive la France! Vive la France! Agora xa había dúcias de satélites en órbita ao redor da Terra. Sairán algúns foguetes cara a Venus e mesmo en dirección ao Sol. Pero iso sí, ninguén puxera o pé noutro planeta que non fose a Terra. A Neil Armstrong acabábano de escoller para o programa espacial americano. Vai ser un dos novos conquistadores da era moderna. O foguete a llena. Haise que achegar e abordalo. Prepara o acoplamento. Manobra realizada. Temos estabilidade. Pero que sucede? Un motor está funcionando só. Viramos como a unha buxaina. Haise que desenganchar. Teño que conseguir, senón estamos perdidos. Por fin. Bravo, Neil. Volvede en canto poidades. Sí, aproximámonos ao Pacífico. Estamos algo impresionados. Entramos na atmosfera. Vai calor, pero está todo ben. Os paracaídas. Todo en orde. Estamos empatados. Este partido vai ser decisivo. Oiches, papá. Vas traer un anaco da lúa? Prometido. Faltan 5 horas. É hora de erguerse.
Moi ben, vamos alá. Esperen unha foto. T menos 60 segundos. 55 segundos. Ritmo cardíaco 75 pulsacións por minuto, 80, 82. 20 segundos. Os astronautas están ben. 15 segundos. 9, 8, 7. Acendido dos motores. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Lanzamento 9 horas e 32 minutos. Rumbo á Lúa. Boa viaxe! E moita sorte! Moita sorte! 3 minutos. Atención, solten a primeira etapa. E a torre de salvamento. Altitude 150 kilómetros. Velocidade 19.000 kilómetros por hora. Atención, separación da segunda etapa. Ascendido da terceira etapa para posta en órbita ao redor da Terra. Atención, entrando na órbita, altitude 800 kilómetros. Preparados para gravidade cero. Apaguen motores. Orbitando ao redor da Terra. Mirade para aí. Ascendido de motores. Dirección á Lúa. Moito cuidado coa gravidade. 1, 2, 3. Apaguen motores. Desprendemento da terceira etapa. Agora, manobra de inversión e acoplamento ao módulo lunar Eagle. Manobra terminada. Eagle acoplado ao módulo. Por fin. Se isto segue así, o sol vai nos asar como a pulos. Michael, vira o Columbia moi a modo. 3 voltas por hora. Para de moverte. Vas a ir na televisión. Mamá, mamá, é papá. Aí está a estrela polar. Sirius, Vega, estamos a 255.000 kilómetros da Terra. Hai que dormir un pouco. Mirade para aí. Están no campo de atracción da Lúa. Deben acelerar. A Lúa está a 1.500 kilómetros. Van desaparecer tras a cara oculta da Lúa. Acendido do motor para posta en órbita lunar. Velocidade 8.000 kilómetros por hora. 7.000, 6.000, 5.800. Están en órbita. Verificación do sistema do Eagle. Vas, vamos alá. Todos os sistemas están ben. Podemos desenganchar o módulo. Preparados para desenganchar. 10 segundos. 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Desengancho. O Eagle está libre. Hola, hola, Eagle, recíbenme. Recibimos, adiante. Como vai todo? O Eagle ten as e vai cara á Lúa. Agora toca a decisión máis importante e irreversible. Todo ou nada. Ten que sair ben ao primeiro intento, senón... Senón que? Senón están perdidos. Non terán combustible dabondo para volver á órbita e ninguén nos vai poder ir buscar. Para eles será a fin. Todo en orde. Facendo motores para sair da órbita e baixar. Alarma, alarma. 1202, 1202. O ordenador está saturado. Lévanos cara a un cráter cheo de penedos. O ordenador está saturado, dadesvos conta, a 1 segundos da aluaxe, penedos! O módulo corre risco de esnafrarse, unha catástrofe, unha solución soa. E rápido, moi rápido. Vou collelo control manual. É a única posibilidade. Oh, rápido, hai que buscar un sitio onde pousar. Sí, sí. Que tal aí?
Un pouco máis lonxe parece bo sitio. Vamos, non hai máis remedio. Temos o combustible xusto. Un pouco máis á dereita. Aquí está ben. Canto. Non se ve nada. Imos tocar. Tocamos. Apagade motores. Aquí base da tranquilidade. O Eagle xa se pousou. Hola, recíbenme. Onde están? Base da tranquilidade. Porque temos moita falta de estar un momento tranquilos. As súas coordenadas. Non sabemos. Desviámonos do camiño previsto. Como? Non a saben? Pois non. Hola, recíbeme, Collins. Recibo. Onde están os seus compañeiros? Pois están na lúa. Pero onde exactamente? Non os vexo. Manteño o contacto, Collins. Non podo. Vou pasar para o outro lado da lúa. Hola, Collins. Responda, Collins. Responda. Non vale de nada, está detrás da lúa. Non nos escoita, entende? Dase de conta, perdémolos na lúa. Os mapas, rápido. Non, este non é, este tampouco. Aposto a que están aquí. Teno que comprobar, Collins. Collins está detrás da lúa. Hai que esperar. Hola, aquí Collins. Recíbenme. Sí, Collins. Sí, recibímolo, é vostede. Alto e claro. Moi ben, pois compróbeo. Pensamos que está cerca do cráter oeste, a uns 500 metros. Están seguros? Non estamos seguros. Moi ben, vounos buscar. Debíamonos de afeitar un día destes, non? Veña, mentres tanto a traballar, comprobación completa. Todos os sistemas están ben. Circuitos eléctricos, presión do oxíxeno, climatización, transmisión de imaxes... Poñemos as mochilas. Pois claro, son a nosa vida na lúa. A nosa respiración. Refrixeración... Comunicación. Ventilación... Presión. Deshumidificación... Purificación. Veña, vamos a la Aldrin. Despresurización. Xa podemos abrir, está todo ben. Espera un momento, aínda hai moita presión. Agora xa podemos ir. Mais á esquerda, Neil, á esquerda. Así estou ben. Estás a 9 chanzos da lúa, moito non é. Pero ten cuidado co que dis. Estás diante de 500 millóns de telespectadores. Vamos ver iso, a lúa, o soño da humanidade desde hai milenios, decatádesvos, e por primeira vez un home vai poñer os pés nela. Agora tiña que dicir algo, pero esqueceume. Vaya. Ai, sí, ocorréraseme... Ai, sí. É un paso pequeno para o home, pero un paso grande para a humanidade. Tamén puido pensar unha frase mellor. No mundo enteiro, centos de millóns de espectadores tiñan os ollos fixos nas pantallas dos seus televisores. Estadounidenses, rusos, chineses, hindús, esquimós, africanos, papúas, franceses, italianos. Oh! Dezaoito, 19, 20, 21, xogo e partido para os Estados Unidos de América. Pero despois volveron. Sí, sanse a salvo. E trouxeron un anaco da lúa. Varios anacos. E a carreira espacial, cana ganou? En realidade, todo o mundo. Despois da competición, moitos países decidiron traballar xuntos para a conquista do espazo. E aínda continúa. Os astronautas de mañá, se cadra seredes vós, rapaces. Des découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs. L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne manège des étoiles, des planètes,
des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mes paroles, c'est qu'il s'envole demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour l'homme, n'en est qu'au début de son roman.